Entón, para o sofrito, teño que acabar o tomate, necesito unha cebola, un pemento... Acoga un pouco, que está chamando Sara. Ei, que facedes? Eu estou... Con isto de elixir que estudar o ano que ven... Tal cual, eu quería facer enfermería, pero a verdade é que non sei o que van a opinar os meus colegas. A min costaríame tallar árbores como o meu primo Alberto. O que pasa pareceme moi de tío, non? Ei, que pasa, rapazada? Que facedes? Así que pasades de topicazos para todo menos para decidir o voso futuro. Iso nada, mirade. Eu podo chegar a talar ata 300 árbores nun día. Coidar, acompañar, mellorar a calidade de vida das persoas non ten nada que ver co xénero. Ten que ver coa vocación e co que te fai feliz. ¡Bum! Biches, non hai traballos de homes e traballos de mulleres. Isto non vai de etiquetas. Isto vai do teu futuro, no que todas as opcións están abertas para ti. Que che gusta? Que se che dá ben? Ti elixes. Mirada a min, primeiro estudiei Administración e Finanzas e cando xa estaba traballando nunha fábrica de xeino para dedicarme á miña verdadeira vocación, auxiliar de xeriatría. E todo isto foi gracias ás opcións que me ofreceu a FP. Ai, claro, é que as cousas ás veces non saen a primeira. Pero a min dame un final feliz. Empecé estudiando acuicultura porque me orientaron mal. E hoxe son patroa da altura, piloto da Marina Mercante e capitán de pesca. É outra cousiña, porque, a ver, na vida, cada un e cada unha temos as nosas prioridades. Ou será que cada cousa ten a súa importancia? Ala, falade vos que eu xa estou enredando. O sector do metal é unha boa opción para ser independente económicamente porque está ben pagado. Velos medrar, os seus primeiros pasos, as súas primeiras palabras, é maravilloso. Ser mestre infantil é o mellor traballo do mundo. Claro que sí. Ti imagina isto. Sou aspertador e non dis ai, que horror. Non. Ti saltas da cama e dis vamos. Non é un castigo, non. É case un superpoder. Así é estudar para traballar no que che gusta o día de mañá. Porque cando che gusta o que faz, tes máis enerxía, máis ideas, pero sobre todo, máis ganas de seguir. Adiós. Penso que o que fago é algo increíble. A xente ven en busca de solucións e eu doullas. E aínda por riba paso así de ben. Non hai obstáculos que vayan cando tes claro que queres. Cambiar canalóns, pintar, reparar fendas... Cada día é unha aventura, nun sitio novo. Entón que? Pasamos de topicazos, non? Total. Obvio. Xa o ves. Se queres formar parte da revolución, abre a túa mente e considera todas as ramas da formación profesional. Sen xéneros, sen límites. Non deixes que ninguén decida por ti. Que non te enreden. Ti elixes.